Bos días, hoxe estamos aquí no Concello de Cervo nunha protesta do Grupo de Emerxencia Supramunicipal ante o anuncio da alcaldesa de Cervo de prescindir do servicio de emerxencias neste concello que dá servicio a 4 concellos máis da zona da Mariña, o anuncio de aplicar unha modificación sustancial de condicións de traballo polo que o personal do GES deixaría de facer traballos de emerxencias e sería destinado a outras tarefas que non sabemos moi ben cales son. Este anuncio faise o día 12 de decembro, que é o día que se realiza unha xunta de goberno no que se decide non firmar o convenio polo que se desenvolve o GES e, polo tanto, o Concello de Cervo renunciaría a dar o servicio de emerxencias, que é xustamente o día no que se leva a cabo no xulgado de Vigo unha vista na que se resolvería os incumprimentos de prevención de riscos laborais do Concello sobre o personal do GES. A alcaldesa, nesta comunicación que lle fai a FEGAMP, anuncia que non ten previsto cumplir o disposto en materia de prevención de riesgos de seguridade laboral e de saúde e higiene no traballo co personal do GES e, polo tanto, renunciaría ao GES, sin dar ningún motivo máis, sin explicar por que é imposible, sin ter en conta a desprotección na que quedarían milleiros de personas na zona da Mariña, que quedarían sin servicio de emerxencias. Ademais de todo isto, o personal do GES non se lle deixa estar na comisión de negociación desta modificación sustancial. O personal do GES, que se agrupa basicamente nun 80% na CNT, sindicato que representamos, e nun 20% na CIGA, non se lle permite estar e se deixa a negociación en más de comisións obreiras. Isto que ademais é unha vulneración absoluta da liberdade sindical é prácticamente un golpe de Estado á negociación colectiva. E por eso, desde a CNT e desde o personal do GES, seguiremos nas protestas en tanto non se garantice a permanencia do servicio de emerxencias e non se garantice a permanencia dos traballos de emerxencias e a seguridade de toda a poboación da Mariña. Alcaldesa, escoita, o GES está en loita. Alcaldesa, escoita, o GES está en loita. Moitas gracias a todos. A concentración de hoxe débese a reivindicar os dereitos dos traballadores do GES de Cervo. Parece ser que non nos deixan entrar na negociación e estaremos intentando entrar, xa que defendemos os nosos dereitos. Reivindicamos unhas condicións que poidan cumplir ca Lei de Prevención de Riscos. Debido a todo isto, encontrámonos nesta situación que é posible que o GES de Cervo desapareza, sin poder dar un servicio e unha cobertura digna aos cidadáns. Queremos que nos reciban, que nos escoiten. Queremos traballar con dignidade, con calidad e, sobre todo, mirando polos nosos propios intereses de cobertura en aspecto de prevención de riscos laborais, algo que brilla pola súa ausencia. O GES de Cervo non se pecha! O GES de Cervo non se pecha! Queremos entrar e poder negociar. Queremos entrar e poder negociar. Alcaldesa, escoita, o GES está en loita. Alcaldesa, escoita, o GES está en loita. O GES de Cervo non se pecha. O GES de Cervo non se pecha. Ola a todos, son Iago do GES de Cervo. Bueno, hoxe estamos aquí concentrados con motivo
de un proceso que queren facer de reubicación do personal do servicio, o Concello de Cervo. O plantel considera que este é un servicio fundamental e que non se debería tocar e que é moi necesario na zona, e realmente creemos que se debería facer un esforzo por continuar. O Concello de Cervo decideu pola súa conta non firmar o convenio, e hoxe preséntanos unha proposta de reubicación. Nos tivemos unha reunión hoxe cos representantes do Comité de Traballadores e o propio Goberno, na cal se nos fixo entrega da documentación e das causas desta reubicación. Solicitamos que quedara constancia de que hoxe é un día de entrega de documentación e das causas e non un día de negociación, porque necesitamos, tanto nós como representantes dos traballadores, a revisión desa documentación previa a tomar calquera decisión ou plantexar calquera proposta ou calquera alegato das causas ou das posibles consecuencias que teña este proceso. Nada, en principio iniciase un proceso de consultas, esperamos, teremos vos informados un pouco da situación. Aquí o problema principal radica de que os traballadores demandamos o incumplimento da Lei de Prevención de Riesgos. O Concello durante 15 meses que levamos de proceso aberto no xulgado non aporta ningunha solución. Este proceso iniciouse cun acordo xudicial, había unha demanda, o Concello aceptou cumplir todas as nosas propostas antes de entrar á sala e firmou un acordo diante do xuez e deuse un plazo de 6 meses. E non o cumpliron e seguimos prorrogando ese plazo pola nosa boa fe, por o interés de que funcione o servicio. Creemos que é viable, temos propostas para presentar, nunca quixeron xuntarse con nosotros, nin levantar unha mesa de negociación para resolver o conflito, e ora alegan que precisamente ese é o motivo polo que non poden prestar servicio. A nós parécenos que deberían, antes de tomar calquera decisión, escoitarnos e plantexarse outros modelos que non os que propoñen eles, que non teñen absolutamente ningunha fundamentación. Non hai ningún informe, nin dos técnicos de prevención, nin de naide, que acredite que o seu modelo é o que se ten que presentar. A partir de aí, o único que vos podo dicir é que hoxe reunirémonos estes días cos nosos asesores, avaliaremos a documentación proposta. Nun principio non estamos para nada de acordo cas causas que acreditan, e creemos que é plenamente posible prestar este servicio cos efectivos que estamos. Non renunciamos a ninguna financiación, nin a que se incremente a plantilla, lógicamente. Todos queremos ter o maior número de efectivos ao noso lado para facer un servicio máis eficiente, pero o que sí que decimos é que somos competentes e eficientes co que somos, e que cunha mellora de organización e de certos aspectos laborales que non están como teñen que estar no noso servicio, a cousa cambiaría bastante. Así que nada, esperemos que nos escoiten no Concello, que firmen e se adiran ao convenio, a que abran unha mesa de negociación e nos permitan presentar o noso modelo, que creemos que é moi funcional e moi beneficioso para a comarca que cubrimos. E nada, moitas gracias a todos por acudir a esta concentración e manteremos vos informados. Gracias a todos. Gracias. Sí.